Comenzaba su primera intervención la concejera de Urbanismo haciendo un recorrido por los distintos planes que ha tenido la ciudad hasta el de 1986. Las alusiones al anulado plan de 2003 serían constantes durante todo el pleno. Con esta enorme labor de xestión, agora o documento que podemos traer aquí podemos garantir que cumplimos toda a legislación medioambiental, as legislacións urbanísticas e as directrices de ordenación do territorio. Todos eles documentos certeros, froito de moitos anos de equivocacións e erros, que entendemos todos como sociedade que non volvesen a repetirse. Para el portavoz de los nacionalistas, el crecimiento urbano siempre ha ido por delante de los planeamientos en la historia de la ciudad. 15.000 viviendas baleiras, o 20% do total, se mantenen esas condicións, mentras moitas familias non poden pagar as súas hipotecas e viven con angustia de seren botados das súas casas. O mundo, tal e como o estudamos, cambiou e nos debemos igualmente mudar para adiantarnos ás circunstancias e deseñar futuros mellores para a nosa sociedade. Futuros hipotéticos nos que as premisas principais do planeamento xeral non sexan crecer e crecer. Por favor, non volvamos ao plan anulado con esa idea de cidade Ourense como cidade emerxente, como se isto fora Singapur. El portavoz de los populares fue contundente desde el inicio. Rosendo Fernández acusa al grupo de gobierno de haber elaborado un plan de espaldas a la ciudadanía, cutre y antisocial. Son vostedes, alcalde e concelleira Soto, uns auténticos canallas, e teño que dicir así, porque non permitiron ni siquiera respetar a lei. E son uns canallas para Ourense e para todos os cidadáns. Se nos presenta unha utopía de plan, con falta total de respeto á iniciativa privada, nulo esforzo de xestión, ninguna preocupación pola futura xestión urbanística. Estamos diante de un auténtico papel mollado. La respuesta de Áurea Soto foi igual de rotunda. Vostede, o seu partido, o único que tiñan que ver a decir aquí, que vir a decir aquí e pedir perdón a todos os cidadáns de Ourense. É por culpa de vostedes que estamos a facer un novo plan xeral, porque o seu plan xeral foi anulado 9 veces polos tribunais de xustiza, autonómicos e estatais. Entre esas cousas, polo proceso de información pública, que di que non estivo feito de acordo con intereses xerais, senón os particulares duns propietarios, e que non se realizou en debida forma. Finalmente, el BNG apoyaría la aprobación inicial para favorecer la exposición pública del documento. El Partido Popular se abstuvo y Democracia Ourensana votó en contra.